Tras 2 anos de protestas, a comunidade educativa do CEP Brea Segade de Taragoña, en Rianxo, conseguía este ano tan demandado desdobre para cuarto de primaria. Co obxectivo de blindar a dotación deste mestre de cara ao vindeiro curso, volveron concentrarse este mediodía ás portas do centro. O ano pasado conseguimos, por fin, un profesor para facer posible o desdobre na aula de cuarto, que é este ano, pero claro, non sabemos o que vai pasar para o ano que ven, porque todos os anos encontramos algunha sorpresa. E queremos deixarlle claro á Xunta que non pensamos blindar o que é o tema do profesor, que non pensamos permitir que nos saquen a ninguén, nin a agrupacións de ningún tipo entre cursos. Demandan tamén un orientador e un especialista en AL a tempo completo, xa que estes servizos están compartidos con outros centros de ensino. Xa levamos moito tempo reclamando o especialista de AL a tempo completo, porque, bueno, a día de hoxe hai nenos que non están tendo ese profesorado que poda darlle esa axuda que necesita. Son nenos que diagnosticados, que teñen un diagnóstico, por lei teñen que ter esas horas de AL e non as están tendo. Eso tamén repercute no seu día a día, nos seus estudos, nos seus resultados académicos. Entón, bueno, pois queremos eso, reclamar o profesor de AL a tempo completo e tamén o tema de orientadora, que a temos compartida tamén con outro centro que está na mesma situación que nos, que o Ana María Dieguer. Ademais do profesorado, dende o centro reclaman tamén unha reforma integral das instalacións que presentan múltiples deficiencias. A cuberta que nos filtra auga, temos filtracións en unha aula de inglés que foi, fixemos todas as reparacións que nos pediron desde a Consellería por parte do Concello. O Concello fixo todas as modificacións que se podían facer, pero agora xa son problemas estruturais, sigue habendo auga. De feito, tivemos a aula pechada durante algún tempo porque non sabíamos incluso se podía haber algún perigo. Os muros están para ver, o cierre, bueno, a situación non hai máis que rodear o colexio para ver como está ese muro, non? Tuvemos unha caída do muro, de un pedazo do muro este inverno co temporal, e necesitamos unha reforma. Consideran que o escaso mantemento e as numerosas eivas que presenta o inmoble construído hai máis de 40 anos non garanten a seguridade dos máis de 100 alumnos con que conta o colexio.